É moi líquida, hai que botar máis semente e punto. Os grandes problemas precisan grandes solucións. O solito non sei, debe andar rascando no carallo por aí, que fun hasta ali atrás e ali estaba ca maca hidrolimpadora limpando a furgoneta. Que carallo fai limpando a furgoneta? Se vai vir para a semana seguramente chetarrar por ela. Agora pode estar contento, fixo unha obra de arte. Antes era unha furgoneta chea de merda, e agora é unha furgoneta igual, chea de merda pero mollada. Darlle as xuntas de ladrillo, Omar? Dolle. A ver se chegues. Moi ben. Bueno, sigue sendo unha merda, pero polo menos é unha merda lavada. Dá outro canto. Ahora o mellor hasta arranca todo. E vamos comer, que xa é hora. A boa sintonía dos compañeiros deixou ao marche ao pinche, que non lle pareceu molestar en absoluto a situación. Nunca lle terres a punta dos parabéns, sempre en plano. Pois o Matías, a verdade, que non lle dá xeito. Estaba ali co rascador, rascando o recebo, e dixenlle que traballara con ele en plano e logo pillou. Sí, Mate, si vas ben. Oi, hola. Hola, Rosa. Que? Hola, Rosa. Matías, estás rascando? Sí. Bueno, hai que aprender algo de todo, non vai ser só pintar. Ainda que, logo. bueno, deberías de empezar a pintar. Ainda queda semana. Bueno, a ver, a obra non é que sexa de moito, pero é que está de estrés. E, bueno, ainda vos queda que recebar. E deberías de deixalo hoxe, non, Adrián? Sí, o recebo queda hoxe todo listo, queda este teito e máis este ladrillo por aquí. E iso? Eso nada, que eso ao final ímolo tirar. Como que o ides tirar? Sí, porque tiña aí unha nevera e así polo menos pode acceder aí, senón para que quere esa placa aí. Dixenlle, bueno, o tema que comentei con Sara de abrir ali a porta e ao principio, bueno, non entendía así moito como iba o tema. Pero, bueno, despois xa o entendiu. Xa entendo. Ben, eso é a galería, que da cociña teñen unha porta que salían aí. Hola. Eso... Ai, hola, jole, que susto. Nada, hola, boas, que tú onde estabas? Veña, xantaron, que estuven aí limpiando todo o muro de diante, non biche? Sí, sabín que estaba lavado. Joder, nin que vira un fantasma, a verdade que cheguei ali e dixo, que susto. Eso, que decía que este a galería salen da cociña, teñen a porta, claro, e aí estaba a nevera, por eso salían da cociña e utilizaban ese espazo. Bueno, eu vexo ben se o queren recuperar como un espazo exterior. Que senón isto non ten sentido ningún. Non, pero temos que colocarlle unha varanda. Eso sí. E quen a vai facer? Pois faceremos ya nós tamén. Si, ti xa miras para outro lado, non? Como non vou mirar para outro lado? Se este tipo non se para de meter en berenjenales. Agora a tirar isto, co fácil que era recebalo e vía, e pintalo todo. E despois hai que facer unha varanda. Pois que a faga Matías. Bueno, pronto me encargaron unha varanda. A ver que podo facer. Litos, no traballo non é só vir aquí cos ollos pechos e facer o que nos mandan así. Pois Adrián ten unha idea, viu unha utilidade diferente, pois está moi ben, hai que premialo. El coño, moitos traballos e despois non fai nin a mitad. Bueno, pois pareceme ben, pero idelle dando, porque sabes tamén que limpaches a pedra, queres incintala? Sí. Non estaba na lista. No, pero ten bastantes buratos e habrá que mellor queda encintar. Bueno, ti polo menos salpicache os muros, nora boa. Moi ben. Eso polo menos está todo feito. Dixe ben quedou. Quedou moi ben, a verdade que sí. Os portais pintados. A nos moi ben. facer litos, claro que quedaron ben. Non o fixeches ti? É loca non fixo. É a primeira vez que non salpico os muros, é a primeira vez que dixo, os muros, que tan bonitos así, Veña, va, é broma. Donde están elas? Están ali atrás, están vendo a reliquia que levei. Como que lavaches? A furgoneta, a leveina. Para non a quitaron. Pois xa te dixen outro día que non iban quitala. Bueno, Sara dixo que o iba a intentar, eu xa imaginaba que non iba a sacar. Esta muller ainda cree que a final de semana va a levar a furgoneta. Bueno, un nunca perda a esperanza. Veña, dádelle caña, vale? Vale. Hasta logo. Hasta logo. Sara, Sí, hola. Mo. Hola, Rosa. Hola. ¿Qué tal? Hola, Rosa. ¿Cómo andamos? Bueno, por aquí, facer unha revisión de obra. Que, bueno, sabistes, non? Que algo cambiou aí a entrada. Cambió. Xa está... Nótase. O bloque xa está salpicado, os portais pintados. Espero que o veciño estea contento. Está. Sí, non se queixou. No, para nada, ao revés, xa foi mirar contentísimo. Bueno, home, sí. Bueno, alégrame. Nós estábamos dentro, porque o calor que facía, veu Rosa, sabíamos que nos iba a botar a bronca. Vos non estades cumplindo tanto porque a furgoneta segue aquí,
eternamente estar aquí. Nada, imposible. No, olvida. Olvida. De maneira, tiramos do que non está escrito hasta Chamei a amigos. moitos contactos e nada. Bueno, a nós tamén nos gustaría que nos quitaran a furgoneta de aí, porque o único que fai é estorbar. De feito, Adrián pois, está aportando cousas novas que están o da sumando parede. Sí, a lista. xa te contou. Que pasa? Que sumamos tirar a parede, que, bueno, eso máis menos equivalía a outro traballo, pero temos que facer unha varanda, e Adrián tivo pois, a brillante idea de encintarvos esa fachada. Entón, os esforzos que íbamos traer para esta zona, pois agora imos aumentalos Normal. naquela fronte. Sí, sí. Que eu creo que vai quedar moi ben. Espero non arrepentirme, porque Unha vez que te he tirado... despois xa non se levanta, así No. que eu espero non cometer ningún error, pero bueno. Bueno, gracias, rapazas. Gracias, Chao, ata boa logo. tarde, Chao. Virá no seu punto a masa, non, Mat? Está como me mandaste. Estaba máis seca, botelle agua. Daquela está ben. Que obsesión ten este tipo coa masa? Dices que sabes, ves, nunha paparreta que fai ali. Mira, pai, non cae nada, eh? A verdade é que o calor que fai aquí é ilegal, 32 graus. Sin humedade, nin nada. Ves? Ao final, quen ten que vir aquí a acabar de rascar? O de sempre. Marchei un momento e xa estaba Lito ali rascando. Falta che moito, Lito? No? Pois vamos tirar xa a merda esa de aí de arriba. Pago eu, Tiras ti, Mat? Daquela vai por dentro e xa tiras para fora. Xa poño aquí o carretillo e xa cae dentro. Moi ben. Foi nada, dixen de tirar aquela parede. Matías tamén logo se apuntou, xa me dixo trae a maza e tirámolo aí. Pois ben, apunto. Mandarria e veña. Mati! Mandaronos apartar que estaba Mati aí dándolle, aí tirando todo para baixo. Coa maza, como estiveras cerca os ollos, marchante, pero nun momento, Mati! Dalle con esto, senón non acabamos nin mañá. Moi ben. A verdade é que é medio bruto, colleu aí a maceta, que a maceta viu que non facía moita cousa, xa agarrou a marra, empezou aí a marrazos, dixen, dalle a modo que ainda vai bater a casa. Mati! Pero que faz? Como que faz? Que é o muro do outro lado, non é isto? Ti tens que estar de coña. Pero que dis? Eu vou non meter aí nunha prato, dixenlle que se te vi que non era. E o paisano ao final xa nas tiña todas. Home, isto é moita festa, ora hai que levantar iso todo. E logo? E logo. Que están de coña. Ahora dime que non se tira isto. Non, joder, había que abrir aquí ao lado para poñer unha porta, non aí. Me cago en la puta. Home, claro. Agora a ver como facemos. Pois agora non se pode volver para atrás. Matías, tira todo, hombre. Non parece que non o coñeces aínda, joder. Yo a esta xente non la coñezo de nada. Non sei si falan de broma o que. É menos mal que Litor lle dixo que non me fixera caso e tal, que estaba de coña, senón o tipo xa nas tiña todas, xa estaba medio mosqueado. Bueno, pues, deixadme en paz, ó. Si este humor de aquí será gracioso para eles. Ai, caraxo, el cabello. A retranca galega non é para todo o público, mais o bravún uruguaio tampouco. Pero para que lle dis nada, xa estaba todo acojonado. Pobre chaval vai querer marchar ao 2 días. Menos bromas. Coxo a mandarria e... Son puto. Veña, Litos, ahora recollede os combos todo e eu vou encintar por aí. Vale, eu vou encintar ventás.